Pois sí, hai moito risco por descubrir e, sobre todo, o máis artista, o ilustrador. Aquí temos unha boa mostra, que son todos os recortes que el fixo en papel, con tesouras, bueno, dos que se conservan, claro, que non é fácil conservalos, auténticas, a verdade, xoias, obras de arte, e tamén figuriñas en miga de pan, que facía especialmente para a cativada, e que mesmo algunhas con cinza, pois facía así máis escurecía, e que lle dá despois aos rapaces, e que tamén algúns pois tivemos a sorte de poderos conservar e nos dá unha imaxe dese risco máis descoñecido. Este bastón era do propio don Vicente Risco e ten a curiosidade de que é casi como se fora o timbre dunha bicicleta, porque como tiña dificultades de visión, pois cando ia por aí facía sonar o timbre, se escoita un pouco para avisar da súa presenza, e está neste espazo que nos enche de bastante orgullo, porque é unha exposición permanente que temos da gran novela de Ourense, que é O porco de pé, en que está presente, por exemplo, o seu protagonista, Doutor Albeiros, e outros moitos, e que creo que paga moito a pena visitar, e convidamos a xente a facelo porque é unha experiencia distinta. Aquí realmente, neste espazo que estamos agora, é unha inmersión total na novela do porco de pé, porque é unha recreación absoluta de moitas das cousas que se narran no libro. Hai moitos das cousas que conservamos son orixinais e outras non, outras están feitas para o que é a exposición, pero despois, se queredes, tamén podemos ir até o que era a biblioteca e despacho de Vicente Risco e vos continuo ensinando outras curiosidades que podemos ver aquí. Realmente foi moi importante o seu papel, aínda que era un movimento colectivo, unha xeración, por lo tanto non era individual, pero desde logo o seu papel foi preponderante, foi o director literario da revista e, como dicía Ricardo Carballo Calero, o filósofo da xeración Nós. E aquí, na liña das curiosidades que conservamos nesta casa, na sede da Fundación Vicente Risco, pois estamos tocando ao que era a propia mesa de don Vicente Risco, onde el leu e escribiu tantísimas obras. Esta mesa ten a curiosidade de que foi un agasallo de boda que lle fixo don Ramón Otero Pedrallo. Estas son os seus propios lentes, por exemplo, que sabemos que son curiosísimos e que tamén conservamos, e por non falar da súa fenomenal, variopinta e nutrida biblioteca. E, bueno, neste espazo temos tamén moitos orixinais da revista Nós, algúns deles de Castelao, así que son moitas as cousas curiosas, interesantes e importantes que se conservan nesta casa en que estamos. Conservar o legado de don Vicente Risco e do seu fillo Antón, que é importante porque os dous foron moi prolíficos, escribiron moito e de cousas moi diversas, e os dous eran unhas persoas moi curiosas, e tratar de darlle difusión para que chegue ao gran público, tamén poñernos sempre ao servizo das persoas que están investigando e que axudan a que tamén se continúe divulgando todo o labor que fixeron, e ao mesmo tempo todo o que ten que ver con manter viva e actualizado ese legado, e, polo tanto, a cultura e a lingua galega. Nese sentido, tamén a casa é un espazo aberto non só ás visitas, sino ás actividades. Aquí facemos presentacións de libros, xornadas, debates, exposicións de fotografía, de pintura, ciclos de música. Entón, é unha casa aberta que acolle con prazer, xa digo, visitas, e tamén, na medida do posible, trata de apoiar iniciativas ou actividades que poda ter a xente, sempre a prol da cultura galega, en que os nosos, quen nos dá nome, tanto don Vicente Risco como o seu fillo, fixeron tanto, e nos legaron ese herdo tan importante. É unha responsabilidade conservar e, sobre todo, dar a difundir a xente, porque o que lle dá sentido é que eso chegue máis alá das paredes desta casa e mesmo desta vila, que se espalle polo mundo.